Esta transformación digital do museo da que hoxe damos o primeiro paso vai nunha dobre dirección. En primeiro lugar, cunha renovación completa da páxina web do museo e, en segundo lugar, dunha ferramenta tremendamente innovadora que será un valor engadido tremendamente importante e que está empezando a consolidarse tamén en moitos dos museos, que é a implementación dun sistema de visitas virtuais en 360 grados e unha altísima resolución en resolución gigapíxel. Nesta visita virtual en superalta resolución vas poder explorar as coleccións do museo e a súa ampla variedade temática e cronolóxica con total precisión, chegando incluso a ver detalles difíciles de percibir a simple vista. Sigo teniendo resolución gigapíxel y puedo acercarme mucho, pero no puedo ver toda la vitrina, pues también la hemos digitalizado individualmente, de manera que las vitrinas también se puedan ver al detalle. Vamos a presentar unas herramientas informáticas, una página web, unos itinerarios virtuales, que es el primer museo que tiene tal herramienta. Otros están lo haciendo, pero ainda no lo tienen. O sea que logramos ponernos tamén neste campo, pois, a vanguarda. Os museos están nun proceso de abrir as súas portas, de estender os seus límites físicos máis alá do museo para xerar unha comunidade aberta e que o museo poida ser accesible e visible dende moitos puntos distintos. Damos xa benvida a este percorrido virtual por 15 obras clave da colección do Museo de Pontevedra, seleccionadas entre a diversidade de coleccións e pezas que o museo atesoura.